9 portos deportivos galegos asistiron a semana pasada a súa cita co Salón Náutico de La Rochelle, en Francia. Fixérono respaldados por Portos de Galicia e presentaron a súa oferta renovada. A visita tamén se aproveitou para desenvolver contactos e xestións, como o encontro coa Rede Europea de Passport Scale. A reunión de traballo coa Rede Europea Passport Scale, que como sabedes é unha rede que agrupa 120 portos e instalacións náuticas de Irlanda, de Gran Bretaña, da costa atlántica de Francia, do norte de España e de Galicia. E ali podemos comprobar a boa evolución desta rede, a continua afluencia e incremento desas embarcacións que, de acordo ao que supón a rede Passport Scale, chegan aos portos galegos, que supuxo nos meses que van transcurridos este ano un volume de negocio de medio millón de euros. Segundo explicou José Juan Durán, a oferta náutica galega gaña terreo no mercado internacional. Tras 5 anos asistindo á cita francesa, detectaron un maior interese pola proposta. Os que se achegan ao stand de turismo e de Portos de Galicia xa non só preguntan polas instalacións náuticas e condicións, como pode ser as reservas, as tasas, etc., sino que preguntan tamén polos recursos turísticos que hai na contorna desos portos, o cual é un tema certamente importante e que era un obxectivo tamén da directora de Turismo de Galicia, de Nava Castro. Durán non ocultou a súa satisfacción polos resultados e os avances acadados. De feito, asegurou que Galicia é un referente no mundo da náutica para a costa atlántica francesa.